O baixar os ollos cara ao chan no Parque Natural da Serra da Enciña da Lastra, descubrimos un mundo agochado. O mundo dos fungos. Cogomelos, micorrizas e redes de micelio conectan árbores, solos e vidas. E sosteñen procesos imprescindibles para o bosque. A diversidade de fungos e cogomelos deste territorio é rica e complexa. E os fungos gardan segredos. Hai especies que descompoñen materia orgánica, hainas que alimentan as árbores a través de simbioses, e outras especies regulan a saúde do solo. Un equipo de micólogos traballa para catalogar estas especies nesta serra tan particular polas súas características xeolóxicas e climáticas. Bueno, esta zona de clima máis claramente mediterráneo de toda Galicia. E despois tes solos de tipo calcario. Este catálogo se fixo nun ano no cual hai 300 taxóns mencionados, 301. Hai 47 primeiras citas para Galicia e 8 primeiras citas para a Península Ibérica. Tricoloma flavoviride, nos atopámola na ciñeiral calcario tamén. Unha especie que se describiu fai escasamente un ano e non hai citas europeas como tal. Si que a teño xa herborizada de outros sitios, pero a veces que cando é unha nova a colles, porque a veces de repente pasan estas cousas que se descubre que eso é un complexo de especies. Se a tes herborizada sempre tes o material para secuenciar. Intento que todas as do catálogo, hasta as máis sencillas, polo menos teñas unha mostra secuenciada. O sea, nun ano o que daba tempo era facer un catálogo de riqueza, o sea, de especies atopadas. Se nos dicen, non, un traballo a 3 anos ou 4, entonces, home, xa tú plantexas de outra maneira, que a idea era coller un transecto representativo dunha ciñeiral calcario, un transecto que fora de souto. Varios puntos que teñan matogueiras con cistus. O sea, se foi e despois algún que outro con plantacións que non son de aquí, porque tamén prospectamos algún pequeno piñeiral, pero claro, que realmente non é algo típico de aquí. Como dixemos, hai todo un mundo subterráneo de fungos. Bueno, o micelio dos fungos en xeral xa non é visible, pero refírome que estos micetan, frutifican, en vez de cogumelos fora da terra, baixo terra. Son con forma de tubérculo, o exemplo máis coñecido son as trufas. Entón, pois, claro, o problema qual é? Que os animais os detectan para comelos porque teñen bon olfato, pero nós as persoas non temos bon olfato. Entón, hai que axudarse de cans. E tuvemos a axuda fantástica de Julio Cabero, un zamorano especialista neste tipo de fungos, que coa súa cadela, Caida, pois, estuvo aquí e nos axudou a prospectar algunhas zonas e obter pois, moitas mostras de fungos hipoxeos que de outra maneira non poderíamos haber atopado. Claro. O cortexo fúnxico dunha zona é unha parte interrelacionada con os outros elementos de un ecosistema como este, e ao final o que máis lle afecta en xeral é todo o que afecta o ecosistema en conxunto. Por exemplo, o cambio climático unido pois, ao proceso de contaminación, a intervencións humanas digamos que demasiado agresivas. Por exemplo, este ano os incendios. Os incendios é unha clara ameaza que teñen sobre todo pois, estas áreas moito máis cálidas, non? A diversidade dos fungos enfróntase a ameazas reais. Recollidas non sostibles, perda de hábitat e de árbores bellas, cambios no clima ou especies invasoras. E a diminución dos fungos afecta non só os cogomelos que vemos, senón a toda a vida do bosque. Coidar os cogomelos é coidar o solo, as árbores e o futuro do bosque. Se as cousas pequenas funcionan ben, o conxunto prospera.